Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Muy buenos días, los de Dios y las Virgen Marías. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares galegos. É iso certo? Bueno, pois sí, o que pasa que hoxe non che vou falar dos cantares nin che vou cantar. Hoxe vouche falar da Galescola. Non me diga, Manuela, que hoxe imos falar da educación. Pero que educación ni que nada, bonita. Da Galescola, mira pa aquí, Galescola. Pero iso que é, Manuela? Isto que é? Isto é unha vida refrescante de cola riquísima que te chupa los dedos, que arrotas como un odre. Arrea. Pois tampouco é pa tanto. A Galescola, a primeira bebida galega de cola 100% producida polo señor Quinta. A educación. Un programa sobre educación non pode comezar sen que nos preguntemos cando comezou a discusión sobre a lingua que debemos empregar os galegos para educar os nosos fillos. O galego é a nosa lingua. Ah, sí, pero os reis de Castela falan castelán. Pero é que ningún de nós é rei. Polo tanto, non nos fai falla para nada o castelán. Pero está ben saber castelán, pois algún día temos que emigrar a Castela. Emigrar? Emigrar os galegos a Castela? A ver que necesidade temos nós de emigrar un pobo rico a esa terra ignorante pobre que é Castela. Composteláns! Oh, arcebispo! Pero que tanto discutides que se vos escoita na mesma hora? Non discutíamos, arcebispo, falábamos amigablemente sobre que lingua é máis interesante, o galego ou o castelán. Ningunha das dúas. É o latín. Desculpe, arcebispo Femínez. O latín non é unha lingua antiga que xa está en desuso. Nen embargantes o castelán e máis o galego son linguas modernas e con moito futuro. Sobrinho máis pesado tes, Lopo. Algún de vos sabe falar latín? Latín? En principio non. Non. Pois eu sí. Se cadra por iso eu son arcebispo e vos sodes uns mortos de fame que non falades máis que de mamonadas sen sentido. Ala, quedade con Deus. Urbi et orbi. Que nos chamou? Pois se cadra ten razón e deberíamos todos poñernos a estudar latín. Sí. Mirade que vos quería dicir unha cosa. Hai unha lingua nova que está pegando forte, que é a que falan os sazóns, alá nas Illas Británicas. Pero serás ignorante. A ver que necesidade temos os galegos de falar a lingua dun pobo bárbaro que vive nunha illa perdida entre brétemas e que ninguén coñece. Ai, falacho, Lopo, ti sí que sabes. Pero Lopo equivocouse. 1000 anos despois a lingua inglesa falase en case todo o mundo, aínda que en Galiza máis ben pouco. Segundo algúns, porque a nosa educación se inicia nun lugar marcado polo odio á lingua común de todos os españois e aos valores da cultura occidental. Un lugar terrorífico chamado Galescola. Nos loitamos para te liberaren das sorpresas das roupas castelán. Patria saiba un morte. Moi ben, rapaces, moi ben. Sentádevos e abrid os vosos libros na páxina 55, o plano quinquenal de produción da pataca da Limia. Adiante. Hola. Son o rapaz novo. Benvido, fillo da patria. Dinos, cal é o teu nome? José Luis. Non, pero ese é o antergo nome de escravo español. Eu o que me refiro é cal é o teu nome de galego ceibo. Non teño, non... Pois agora mesmo imosche por un. A partir de agora vaste chamar Ratibrón. Ratibrón? Sí.
Veña, compañeiro alumno Ratibrón, senta aí, entre o compañeiro alumno Ferretimón e a compañeira alumna Calfensa. Hola, ¿qué tal? Hola, compañero Ratibrón. Compañeira alumna Calfensa, faga o favor de ler a lección en alto para que todos os compañeiros alumnos poidan escoitala. Grazas ao plan quinquenal de produción da pataca da limia, o pobo galego... Vouche contar un secreto que non lo sabe nadie. ...lista de nosos traballadores e de nosos recursos agrícolas... Mira, a que o Imperio Español é unha somete buxaina, 36 é cursos Robena de no cortillo dos porcos. Fixen unha patata. Pois eu teño unha PSP. Unha que é? Unha PSP, unha para xogar os videoxogos de... Madre leva, vídeo que é? Silencio! Que estades a falar aí? Señora profesora, estamos falando das excelencias do plan quinquenal da produción das patacas da limia, compañeira maestra. Ah, moi ben. Pois daquela non teredes ningún problema en respostarme por canto se vai multiplicar a produción da pataca galega a pouco que se poñan en funcionamento as novas granxas colectivas de reeducación para funcionarios burgueses. A ver, dimo ti, compañeiro alumno Ratibrón. Veña, Ratibrón, que non temos todo o día. 500. Compañeiros alumnos, podedisme dicir como é o termo que define a esta cifra na nosa lingua, nai? 500! E como foi que lle chamou o voso compañeiro Ratibrón? O que dixo non o podemos repetir porque é un castelanismo burgués que está prohibido pronunciar na nosa República Ceiba Popular Galega, compañeira mestra. Moi ben. E que temos que facer co compañeiro Ratibrón para que saiba dicir o termo que define a esta cifra na súa lingua natal? Reeducalo para sacalo da ignorancia. Moi ben. Ratibrón, ven para cá, anda. Agora imos contar dende 1 até o 500 para que non esquezas endexamais de como se di esta bonita cifra na túa lingua e non teñes que empregar de novo o termo nunha lingua estranxeira. Vale, eu conto, non? Sí, pero para facer a actividade máis interactiva e moito máis educativa, imos poñerlle este vergallo. Así que ti veña, baixa os pantalóns e pousa as mans contra a mesa. E así foi como ese rapaz recibiu un castigo inxusto por non saber que 500... Mírate, 500 era un castelanismo. Así de cruel, inhumana e inxusta é esa institución chamada Galescola. Mima! Flipo por il! Que forte! Sí, peor, moito peor que as checas soviéticas. Ua, aballán! Mira, aí un rollo. Ti como controlas tantas movidas das galescolas? Que por que sei eu tanto das galescolas? Por que teño un coñecemento tan profundo dese inferno? Pois porque eu son un produto do quintanismo. Eu son un neno de galescola. Aballán! Se tis un produto do quintanismo e un neno de galescola, o mellor vai ser prohibilas, chorbo. Home, natural. Esa é a primeira cruzada dos que estamos en contra da imposición do galego. Buah! Pero hai un rollo. Que si quitan as galescolas, onde van a estudar os chinorrines? Mírate que panoada. Na escola da vida, que é a mellor. A escola da vida é a televisión. Na televisión tamén se aprende moito. Descarao, sobre todo cos culebróns. Sí, os culebróns. Sí, os culebróns son moi bons para aprender materias como oratoria e lógica formal. Pois non sabía. Tengo que decirle toda la verdad a Carlos Alfredo. Él tiene que saber cuál es el secreto
que me está desgarrando las entrañas. ¿Qué hubo, mi amor? Tengo que decirte algo, Carlos Alfredo. Algo que tú debes saber y que quizás tú no comprendas. Algo que hasta ahora yo nunca le he confesado a nadie. Definitivamente, Estela Graciela. No entiendo esa actitud tan misteriosa que estás adoptando. Lo entenderás cuando te revele cuál es mi secreto. Cuando oigas esas palabras que juré que jamás saldrían de mi boca. Temo que el amor que sientes hacia mí se apague cuando oigas lo que te tengo que decir, Carlos Alfredo. Pero no puedo seguir ocultándote cuál es mi secreto. Sabes que el amor que siento por ti, Estela Graciela, es definitivamente inquebrantable. Y jamás dejaré de amarte. Jamás, Estela Graciela. Ojalá sea así, Carlos Alfredo. Este es mi secreto. ¿Quién es ese pelón? ¿Quién es su mamá, Estela Graciela? La mamá de esta criatura no es otra que la sobrina de la hermana de don Asdrúbal Bustamante. Ai, Dios mío, porcona! A nai da criatura é a sobrinha do irmán de don Asdrúbal Bustamante. Que enigma, por Dios! De enigma nada, está clarísimo, víbora. Claro, velo ti, eu a tonteo, non pillo. Atende. Atende, verás. O enunciado di que a nai da criatura, é dicir, A, e a sobrinha do irmán de don Asdrúbal Bustamante, é dicir, B, son a mesma persoa, é dicir que A igual a B. Está claro? Ora, miña hermanciña, ata aí chego. Agora ben, no episodio 325, Asdrúbal Bustamante revelounos que ten un irmán, Mauricio Bustamante. Agora ben, se Estela Graciela é a filla de Asdrúbal Bustamante, quere dicir que a sobriña do irmán de Asdrúbal Bustamante, é dicir, Estela Graciela, son a mesma persoa. O que nos leva a que se A é igual a B. Estela Graciela é a nai da criatura. Ai, Dios mío, porcona, que esta receta moi grave. Ti estás segura? Atende. ¿Estás diciendo, Estela Graciela, que eres la mamá de esa criatura? Sí, Carlos Alfredo. Yo soy la mamá de este bebito. Que che dixen? Porconiña, Virgen Santísima, canto sabes ti de culebróns? Nestes que tiran a lógica recreativa ainda me vou entendendo, pero os venezolanos que se van máis á física cuántica fanme que me perda. Eu cheguei a unha deducción. Hai que ter mínimo o graduado para poder entendelo, se non nos entender. Oi, a veces nin con carreira universitaria, Oxford, Harvard, a Sorbona, grandes centros do saber e da cultura occidental. Pero ningunha delas poden presumir de contar cunha institución reservada a un selecto e reducido grupo de universidades. A Tuna, unha institución na que te podes especializar en guitarra, timple canario ou pandeireta. E o mellor de todo é que non fai falla ser un virtuoso da música. Non, nin ter un bo expediente académico. Mais ben todo o contrario. Tens que ser un pouco descerebrado, como calquera universitario. E non ter sentido do ridículo para andar vestido así e cantando cancións casposas. Clavelitos, clavelitos. Sen necesidade de saber solfeo, sen necesidade dun bo expediente académico, a Tuna ofréceche o mellor da vida de estudante, birras, porros e chavalas. Cachondeo mental, como nas películas americanas de desmadre universitario. Tipo Porquis ou Salmóndigas en remollo. O tempo que che prepara para un prometedor futuro profesional como amenizador de... Festas da terceira idade. Bodas. Bautizos. Comunións. E ata despedidas de solteiros tradicionais de baixa intensidade sexual. E non esquezas que só os tunos da Universidade de Santiago teñen o privilexio de lucir no seu traxe a auténtica cruz do apóstolo. Mola. E pensa que se aínda tes tempo para os estudos, poderás conseguir un título universitario. Sí, como este. Triste y sola, sola se queda Fonseca. Triste y sola.
caso complicado. Complicado é dar unha serenata á luz da lúa do verán austral. De que se trata? Ai, non sei, pero sinto unha dor moi forte aquí. No bandullo, doutor. Se cadra isto non é outra cousa que mal de amores, señorita. Non se ofenda, doutor, pero vou ir buscar o novo médico residente para que compare o diagnóstico. Sí, boa idea. Unha segunda opinión nunca virá de máis. Si ves a la tuna pasar con su tra-la-la-la-la. Bos días. Doutor Eduardo Galán, bandurria da Tuna de Medicina da Universidade de Compostela. Encantado, doutor Pepe Rey. Tuna de Medicina. Da Complutense, tal vez. Non. Estudiei Medicina en Edimburgo. Lástima. En que especialidade? En pandeireta. De todos os tunos non hai tuno máis tunante que o tuno da pandeireta. Doutores, por favor, a doente. Sí. Doutor, bótelle un ollo a esta delicada flor. Dígame, cal é o seu diagnóstico? Penso que así a simple vista é mal de amores. Exacto, coincido plenamente. Enfermeira, leve ao quirófano. Que preparen a rondalla para unha ronda nocturna. Un amor desgrazado sácase con outro amor. Agarde un momento. Agora, xa podeis. Pilla van. Esa cinta non a gañou vostede en boa lide. Meu querido amigo, aínda que técnicamente non namorase a moza, xa caerá durante a intervención. Por algo, pos tunos da pandeireta somos os que máis cintas temos na capa. Que oficio tan fermoso este de tuno. Que non se me ocorre outro mellor. Sí. Ainda podo confesarlle un segredo de tuno a tuno. Por favor. A min, a verdade é que tamén me gustaría ser galán de telenovelas. Sí, Carlos Alfredo. Esta criatura es el hijo de mis entrañas. Y el padre, Estela Graciela. ¿Quién es el padre de ese pelado? El padre de mi hijo. El padre de este pedazo de mi ser. Es tu peor enemigo, Carlos Alfredo. El hombre que más aborreces en este mundo. ¿Cómo? ¿Me dices que el padre de esa criatura es ese desgraciado, ese malnacido llamado... Doutor Pepe Rey, tuno e médico internista. Sí, Carlos Alfredo, por mucho que te pese, yo soy el papá de esa criatura. Ese niño es sangre de mi sangre. Es fruto de una romántica noche de ronda en la que Estela Graciela y yo nos fundimos en la pasión. No, eso que dices es un soberano embuste. No, Carlos Alfredo. Por lo que dice es cierto. Aquella noche me embriagó con su serenata y me entregué a él. Pues yo creo que todo lo que dice es mentira. Y os voy a contar en qué me baso para esa afirmación. Si hay una verdad indiscutible, si hay una premisa que de no ser cierta desbarataría toda la lógica del mundo, es que los tunos mienten. ¡Y mienten siempre! No hay una sola palabra que salga de la boca de un tuno que sea otra cosa que... una mentira. ¡Qué disparate! ¿Quién eres tú, Carlos Alfredo Betancourt, para hacer esa afirmación? Lo afirmo porque lo sé. ¿Cómo tú sabes una cosa así? Lo sé porque yo soy un tuno. ¡Hala, carajo!
Alá vai a telenovela, xa estragaron. E iso que ainda non chegaron aos 1000 capítulos. Por que dice eso? Arrea, chiquilla, algunha solución terá que ter este enigma. De ninguna maneira, víbora. Acaban de incorrer nun paradoxo lóxico. E cando iso sucede, non hai culebrón que remonte. Un paradoxo lóxico. Pero ti estás segura? Víbora, si Carlos Alfredo afirma que é tuno e ao mesmo tempo di que todos os tunos menten, estas dúas afirmacións contradínse. Claro, o paradoxo do mentiré. Exacto. Se Carlos Alfredo é tuno, non podería afirmalo, porque segundo el mesmo di, os tunos menten todos. Esto vai dar en un bucle sin fin. Exacto. Un bucle sin fin que desbarata totalmente as bases da telenovela. Espera un minuto, porque cabe outra mínima posibilidad. Vamos a ver, non pode ser que Carlos Alfredo en realidade non sexa tuno e se disfrace de tuno? Ti coñeces a alguén con tan pouca dignidade para facerse pasar por tuno sin ser tan parvo como para meterse na tuna? Por mira que graciosa es! Sabes que charrache na película da Estela Graciela? Xa sei o final. Cambia! Mira a ver se empeza outro culebrón na galleja. Na galega anche de estar poñendo o ciclo de François Truffaut, que son moi de Truffaut na galega, Eu sou máis de cifras e letras. Xoias do cinematógrafo. Oxe, en Xoias do cinematógrafo, un clásico sobre educación. Os 500 golpes, que non debe confundirse cos 400 golpes de François Truffaut. Nesta hai 500 golpes, non 400. 100 máis, polo menos. 400. Semella que o noso compañeiro Ratibrón ten máis problemas de aprendizaxe dos que pensábamos. E que é o que facemos cando unha actividade orientada á reeducación fracasa? Insistir ata cada o obxectivo proposto, compañeira mestra. Moi ben. Veña, de volta a contar. A contar outra vez? Sí, dende 1 ata 500. Verás como desta falo ben. Veña. Que faz, Bertimón? Estou comendo a buxaina que fixen coa pataca, porque este paso non imos chegar ao comedor colectivo e non nos van dar a pota de caldo e pasamos feme. A vos foi que sí, compañero Bertimón. O programa trataba sobre a educación. Eu non teño máis que dicir. Pero el sei que sí. Por desgraza. Clavelitos, clavelitos, clavelitos de mi corazón. Yo te traigo clavelitos colorados igual que un frijol. Si algún día clavelitos no lograran poderme traer. Que che dixen? Problemas espacio-tempo, incoherencias e reviramento das dimensións. Sabes que pasa? Cando o argumento tira para a paradoxa, o culebrón non se mantén. Estela Graciela está acabada. Ai, se o repuxeran Paixón de Gaviláns. Aquela outra cousa, Ai, un sistema formal sin fisuras. E que cachimáns. Tamén. Uau! Viva Costolla! Dice Costolla? Ai, Dios mío, Porcona! A nai da sobriña é a Porcona. Sal de mí, Costolla. Una premisa que de no ser cierta se tambalaría toda la lógica del mundo. A lei da criatura é a propia Estela. Estás segura dese puterío? Ahora mesmo non estou segura ni de como me chamo, pero bueno, te tiras para diante. No hay una sola palabra que salga de la boca de un tuno que pueda ser otra cosa que no. ¡Mentira! ¿Quién eres tú, Carlos Alfredo Betancourt?